Esta oleada de incendios preocupa aos veciños da comarca. Os barbanzas sinalan a importancia de levar a cabo o desbroce dos montes en inverno para prever os lumes. As preto de 20.000 hectáreas que foron arrasadas nos últimos días en Galicia e que manteñen os focos dos incendios en diversos puntos da comunidade, fixo saltar as alarmas a todos os galegos. Na comarca do Barbanza, os veciños sinalan a importancia de prever este tipo de catástrofes e non é doutra forma que non sexa co desbroce dos montes durante a época de inverno para chegar preparados para o verán. A ver, pois eso hai no que facer no inverno. Todo, tamén no brau, pero sobre todo no inverno. Home, debíase facer no inverno, claro que sí. Para ter o branxa xa xustiño. E non ter os problemas que temos agora. Eu creo que sería mellor no inverno para ahora o verán estar libre. Senón... Así mesmo destacan o labor dos servizos de bombeiros, pero afirman que teñen unha tarefa moi complicada. A ver, os bombeiros teñen moi crudo por o problema de que a xente non desbroza nos pueblos. Os pueblos están abandonados, montes, viñas, entonces pois teñen moitos problemas. Ainda que teñan motobombas, se teñan helicópteros, se teñan todos os medios contra incendios, non hai forma de combatir a desidia da xente nos pueblos. No, os bombeiros aí non teñen que facer nada, teñen que facer os veciños. Os veciños son os que teñen que facer todo iso. Ter os campos limpos, o monte limpo, pero agora non hai gando, esa é imposible. Eu creo que sería mellor no inverno para ahora o verán estar libre. Senón... Os lumes na montaña de Lugo e Ourense provocaron o desaloxo preventivo de varios núcleos de poboación, así como cortes nalgúnas estradas que xa restableceron na súa maioría nas últimas horas, incluída a reapertura da A75, Verín Fronteira Portuguesa.